Son as carreiras que están moi ben montadas de cara ao aficionado, podendo verificar os domingos á mañán, arrancando o horario este que temos, ainda che dá tempo o domingo á mañá a mirar as especiales e tal. Creo que está moi ben montado de cara ao aficionado. Bueno, respecto ao enduro de hoxe, unha carreira durilla, moi peleada, bueno, os rivales están fortes, hai que darlle duro. Un monte machacón, as especiais moi bonitas, en Rois aquí sempre hai bastante afluencia de público, e a verdade que dá gusto salir ás especiales e ver tanta xente que te anima e que che dá esa forza para meter gas. O monte foi machacón, pero bueno, eu creo que estamos na categoría élite e ten que ser así. Hai que facer as cousas, evolucionar, ir a máis sempre. Bueno, quizás se bota en falta unha crono extrema de vez en cando para dar aí un pouquiño máis de chicha. Respecto aos rivais, pois Dani e Román son dous superclases, van moi forte. Bueno, creo que son os pasos a seguir, fijarse neles, aprender deles e intentar levarlle o ritmo. Está aí Juan Autón tamén, que está moi forte, e carreira a carreira ponno moi difícil. E bueno, outro día eu fixen segundo, hoxe fixo segundo e eu fixen terceiro, unha bonita pelea. A xente anímase, as carreiras están collendo máis nivel, as cronos cada vez se fan mellor as cousas. Creo que hai que ano a ano aprender e intentar ir a mellor sempre.